Pecha os ollos. Escoitas? É o son dunha fervenza que ruxe polo día ou o zoar do vento movéndose entre as árbores froiteiras. É o teu propio latexo cando atopas algo similar a un fogar. É Soutomaior, un recuncho familiar, natural e cultural, onde a historia dorme aos pés dun castelo. Soutomaior é un concello galego que destaca pola súa historia, paisaxes e tradición. Sen lugar a dúbidas, un tesouro oculto na provincia de Pontevedra. Neste concello, o rural non é só natureza, é vida. Aquí, os días pasan entre sendeiros, hortas e mil lendas transmitidas a carón dunha cociña de ferro. O río Verdugo atravesa Soutomaior como un lazo de auga que une parroquias e xentes. Unha auga tan pura que nela reflíctense miles de historias como a batalla da Ponte Romana. As fervenzas de Aranza percorren o monte comendo camiño, erosionando pedras para facer o seu propio niño. Se buscas un lugar onde atopar maxia, dá un paseo polos seus sendeiros, esconden milleiros de animais e plantas. A ponte colgante une ambas beiras do río como unha lenda antiga que camiña sobre dúas terras. Tanto o lugar como a súa ruta inunde o teu peito de aventura, tranquilidade e certeza. Se nos adentramos en algo máis cultural, cada pedra en Soutomaior ten unha historia, dende un muiño xa derroído ata a ostra que tan importante é para o noso concello. Aló, no alto dun monte que parece tocar o ceo, atópase a Peneda, un miradoiro onde se ve o mundo cheo de cores novas. O río entrelázase coas casas e os bosques parece que soan a paz, a infancia, a tempos que xa non volven. A ermida da Virxe da Peneda, ali no cumio, érguese branca e serea. Moitos din que a xente sube por fe, pero eu penso que é máis por nostalgia. Chegamos á xoia da coroa, o castelo. Nel xorden murallas tan altas que non se ve o final, rodeado de fermosos xardíns de camelias e estanques que semellan o mar. O castelo garda recunchos máxicos, mitos e lendas sobre todos os que o pisaron. Camiñando polas súas torres, sentes que o pasado segue aí, agardando a ser admirado. Pero para seguir gozando destes recunchos que falan de nós, temos que cuidalos. Cada sendeiro é parte da nosa historia e merece ser respetado e protegido. Soutomaior non é só un lugar no mapa, é unha sensación que queda dentro. Se te achegas, entenderás por que a xente leva un anaco del no seu corazón. E se xa o coñeces, sabes ben que sempre hai razóns para volver a él.